complicado de lo que yo pensaba. Es la frase que más escuchó la gente que estuvo conmigo en la sala de profesores esta mañana. La muralla china tiene 62 millones de ladrillos. El Quijote, más de 370.000 palabras sin el prólogo. El Camino de Santiago, 760 kilómetros desde Roncesvalles. Y todo comenzó por un ladrillo, una palabra, un paso. Vosotros y vosotras ya habéis puesto algún ladrillo y dado algún paso. Aquel septiembre de 2020 en el que nos conocimos, mirándonos solo a los ojos, fue un mes de miedos, improvisaciones, ilusiones por volver a la normalidad. Y tengo que deciros que gracias a vosotros y a vosotras, lo recuerdo sonriendo. Conocí vuestra mirada y en ese momento supe que seríais una generación que dejaría huella. En mí habéis dejado huella. Necesito 3 personas para... y 1000 manos levantadas, cuando aún no había terminado la frase. Necesito un grupito para... y 100 grupitos dispuestos. Va, será que son de primero y están on fire con la ilusión. Pero septiembre de 2023. Seguían las 1000 manos levantadas y los 100 grupitos dispuestos. No habéis cambiado. Seguís dejando huella. Qué suerte tendrán el curso que viene todos los centros que cuenten con vosotros y con vosotras. Muchas gracias por ser como sois. Seguid luchando por vuestras metas e intentad conquistar vuestros sueños. Ya sabemos que no será fácil, pero también sé que sabréis adaptaros y seguiréis siendo alegres, respetuosos, charlatanes, ilusionados, prudentes. Seguiréis dejando huella. No quiero olvidarme de vuestras familias. Ya sé por qué son como son vuestros hijos e hijas. Ya lo sé. Gracias por acompañarnos y acompañarnos en todo este camino. Aquí tenéis vuestra casa. Y como me enseñó a decir Jadilla, aunque fui una alumna poco aplicada, os quiero mucho. Foi o curso ao que eu tuve máis a medo. Cheguei àquela clase con aquelas mascarillas, eu via ollos. E eu a falar dos australopitecos e eles a preguntarme 1000 cousas por cada cousa que eu decía. Solo aqueles ollos tan grandes e sempre preguntando, sempre interesados, sempre un grupo. Porque fuchedes estupendos desde un principio, pero sodes un grupo. Eu escribín aquí que erades como unha flor, cada un pétalo, pero xuntos, unha flor preciosa. Que desastre! Porque o mellor que fixeche de sempre foi axudarnos. Cada vez que un tiña un problema, voaban xente cara a él. Cada vez que había un conflicto, había outros dispostos a axudar. Como os pétalos, cando un se murcha, van 5 botar de auga e volven a subir. E sempre fuchedes así. Eu teño unha veciña maravillosa que se chama Eva Veiga, é poeta. Eva Veiga di que a verdadeira patria é a nenez. E vos agora, se desde a nenez, vades para a madurez. E tedes que levar unha maleta. Unha maleta que vos vai a servir no futuro para facer fronte a unha vida maravillosa que vai ter tamén cousas un pouco malas. Canto máis grande sexa esa maleta, mellor vades a saber facerlle fronte. Ahora chaman de resiliencia, que é unha palabra moi moderna.
moderna que me dar fai pouco, creo, pero é esa capacidade para enfrontar a vida. E vos tedes a maleta chea. Está chea de sorrisos, está chea de palabras bonitas que vos dixestes moitas veces, está chea de apertas e de bicos. E con ela vades a ir a unha vida maravillosa. Eu vou poñer nesa maleta dúas cousas. Vou-vos a decir que persigades os vosos soños con moitísima ilusión, porque o vades a conseguir. Tamén que non vos preocupe se a primeira non sae, porque sairá a segunda. E que de paso que vivides e que perseguides os vosos soños, se seades moi, moi felices. Non corrades sempre detrás do objetivo sin pararvos a pensar, Dios, que afortunada, que afortunados son, porque os sodes. E a segunda cousiña que eu vos deixo na maleta é algo que vos facedes mellor que ninguén, que é entender o que tedes ao lado, comprender os outros, e sempre o fixechedes ben. Así que só vos quero decir que teñades unha boa viaxe, e como decía Chabela Vargas, que vos vai a bonito. Benvidos, benvidas, boa tarde. Bueno, xa levamos no corpo moitas graduacións, son moitos anos de docencia, pero quizás para min este ano a graduación destos chicos, estas chicas, é un tanto especial. Especial porque eu cheguei ao centro, ás Mirandas, o ano que eles chegaron a primeiro de ESO. E, ainda que non fui docente deles hasta este curso, convivimos durante todos estes anos. Este ano, un profesor da mesma partida doble, de educación física e tamén a un grupo de economía, e o que teño que decir é que aprendín, eu espero que eles aprenderan de min, espero que sí, por suposto, pero sobre todo aprendín moito deles. Aprendín, por exemplo, que son un árbitro nefasto, que aprendín e en economía que son moi pesados. Eso no, en serio, aprendín basicamente que sodes encantadores e encantadoras. Paseino moi ben con vos e foi un placer tervos de alumnos e alumnas. Xa vimos que este acto, a graduación, é un acto de emocións. Aí están Rocío e Belén para demostrar. Todos nos emocionamos e sentimos que en parte é unha despedida porque é o fin dunha etapa e as despedidas van teñidas de tristeza, quizás. Creo que estes días, sobre todo, algúns e algúns de vos, se empezaba a desanotar esa vértice que dá deixar a que foi posiblemente a segunda casa de todos e de todas, porque evidentemente despois do vosso propio fogar é onde pasaxedes máis tempo da vosa vida. E tamén tristeza para nós, porque, como decían as vosas titoras, sodes un grupo, non sei se o millor, pero moi difícil de superar. Pero tamén é un tempo de unha despedida, sempre abre un novo camiño, unha nova trayectoria. Por lo tanto, esa trayectoria vai ser brillante e extraordinaria para todos e para todas. É tamén un tempo de homenaxe. Vimos aquí a agradecer, e quero empezar a agradecer sobre todo aos profesores e as profesoras, non só as que tivechedes este curso, sino en toda a secundaria e en toda a vosa etapa. Quero dar a benvida a todas as profesoras que estades hoxe aquí con nós, e incluso a moitos outros e moitas outras que estaban invitadas e que non puderon vir. A vida é así, os compromisos de cada persoa, pero moitos deles nos escribiron desexando estar aquí e dando da súa parte os parabéns por a vosa graduación. Non vou enumerar a todos porque seguramente os esquecerei algún. Quero agradecer tamén ás familias. En primeiro lugar, pola vosa confianza, pola confianza que depositaxedes en nós. Espero que respondamos a esa confianza. É moi importante o traballo colaborativo. Nin nós, como docentes, podemos facer o traballo que hemos encomendados, ni vos, como pais e nais, podes facer. Temos que ir xuntos na man para conseguir o objetivo que todos e todas desexamos, que é a educación e o progreso dos nosos fillos, dos vosos fillos e das vosas fillas.
Agradecer tamén as institucións, en este caso temos representadas a concelleiras e concelleiros do noso goberno municipal que non só na organización deste acto, sino que en innumerables ocasións colaboran e seguirán colaborando tamén co colexio na organización de actos e moitas outras actividades. Pero, sobre todo, agradecer aos protagonistas que sodes todos e cada unha de vos. Estes días, mirando as orlas, repasando as vosas caras, de todas e de todos se me ocurren cousas positivas. Todos e todas sodes extraordinarios. Sí que é importante ter unhas boas calificacións, por suposto, é necesario ter un bon expediente académico, pero eso non é o suficiente. O suficiente é necesario que iso vai acompañado dos valores firmes, de ser persoas solidarias, comprometidas coas causas justas, porque ambas cousas unha boa base de coñecementos e eses valores firmes nos van a axudar en toda a vida. Eu estou convencido de que vai ser así. Nos o intentamos e seguro que así será. E finalmente estes actos tamén son actos de celebración, que é o máis importante, alegría. Por fin chegan as vacacións, conseguides o objetivo que é a titulación en secundaria e agora só queda disfrutar da vida, gozar da vida, ser boas persoas e loitar polos vosos objetivos. Eu estou convencido que o vades conseguir e tedes que ter moi claro que os vosos éxitos van a ser as nosas alegrías. Tedes aquí a vosa casa, podedes pedir axuda, eso se o sabedes sempre que o necesitedes, e nada máis. Sede moi felices e tede moita sorte na vida. Moitas gracias. Nos ha quedado el listón muy alto después de los discursos que han dado nuestras profesoras y de este vídeo que enseña pues nuestro paso por este centro que nos ha visto crecer. Llevamos aquí desde que tenemos apenas 3 años y la verdad es que han sido los mejores de mi vida. Desde luego. Escrito para pues rememorar todo nuestro paso Bueno, yo quería dar las gracias a todos, amigos, padres, profesores, compañeros. Estos también fueron los mejores años de mi vida. Y vamos a empezar. Lembradevos do momento no que chegamos a este colexio. Para aqueles nenos de apenas 3 anos que chegaron por primeira vez a este centro, todo era xigante, as aulas, os profes e as profes, os maiores. Desexábamos saber a que xogaban eles no patio e o que estudaban nas aulas, e agora, sen darnos sequera de conta, eses maiores somos nós. Entre moitas notitas, miradas e linguaxes secretos no medio de clases, convertémonos case sin querer nun grupo moi unido, capaz de superar calquera adversidade que se nos puxera por delante. Ninguén se vai esquecer de todos os mestres con que tivemos a sorte de atoparnos, que ademais de ensinarnos as súas materias con paixón e dedicación, inculcaron os seus valores indispensables que seguen a día de hoxe presentes e seguirán estando toda a nosa vida. No ano 2020 chegamos a iso, nunha nova normalidade que nos deixou a todos confundidos, cando non podíamos ver as caras dos nosos compañeiros por culpa das mascarillas e aquelas primeiras clases nas que lles pedíamos aos profes que baixaran a mascarilla para verlles o sorriso, as clases cos confinados por videochamada e o desinfectante para as mans, as mesas, os libros, o material, etc. Todo tiña distancia de seguridade, mas sobrevivimos aos cambios grazas a que sempre fomos unha piña. Xuntos fixemos un centro de actividades e excursións a Santiago, Lugo, Málaga, París e
e a última a Costa Brava, se cadra unha das máis especiales. Pouco máis e percorremos o mundo inteiro. Agora que xa estamos a rematar con esta etapa, queremos agradecer a todo o equipo que fixo o noso paso polo centro fose o máis agradable posible, como as cociñeiras, as limpiadoras e o noso conserxe, e un especial agradecemento ao equipo directivo que tantas traballadas das nosas tiveron que aturrar. Levaremos nos nosos corazóns cada rincón deste colexio que nos viu medrar. O futuro espéranos, e aínda que poda asustar un pouco, este cambio, a próxima etapa, non é o fondo do mundo. Seguiremos sendo uns estudantes de 10 e aínda que xa non nos teñamos os uns aos outros, estou segurísima de que todos chegaremos moi longe na nosa vida. Con moito agarimo a todos os alumnos de cuarto da ESO. Agora, Sara e máis eu queremos dar un pequeno discurso de agradecemento aos nosos mestres que nos acompañaron neste curso. Grazas, Tino, por ensinarnos que ti non chegas tarde, son tes cousas que facer. E tamén grazas por esos paseos en economía. Queremos agradecer a Ángela polas súas chocolatinas de primeiro que nos daba para que nos portáramos ben. A Carmen e a Ángela polas nosas clases de literatura, que aínda que parecera que non, algo atendíamos. Grazas, Felipe, por non coller a baixa despois deste curso aguantándonos. A Eva por levarnos a Tahití, o sea, a París. E bueno, que... ¡Jogale! Grazas, Víctor, por moitas veces parecer máis colega que profesor. Agradecer tamén a José, Conchi, Ari, Elisa, Fanny, Carmen, Monse. E a Yoli, a ti deberíamos darte un premio por todo o traballo que te pegas durante o curso, polos vídeos, a revista, a orla e sobre todo polos chupa-chups. Ana, gracias por ensinarnos que a física é unha mentira. Ou como dis ti, ocultar información. E a Maricruz por facernos ver máis alá do pasivo. Por último, a todo o Filispín, queríamos dar millóns de gracias ás tutoras que durante o curso estiveron axudándonos e non sei que hubiera sido de nós sin elas. Gracias, Belén, polas túas matemáticas. Opción B, tamén por ser un axuda incondicional. E moitas gracias, Rocío, polos teus cajuts e simplemente por ser ti. As dúas, gracias polas risas, as anécdotas, os choros, e que, como di Belén, llorando e escribiendo, llorando e escribiendo. Salud. Votaremos moito de menos a todos, e unha da Podemos queda aquí. Pero, sen esquecernos de que estar aquí é posible grazas ás nosas chuletas, que aínda que non vos derades conta, non faltaron en ningún examen. Nesta última semana estivemos traballando no vídeo de despedida en lengua de signos e gustaríanos avanzar. Solo hace falta creer y que se caiga el mundo. Solo hace falta sentir hasta quedarnos mudos. Ya no hace falta decirnos nada, si me lo cuentas con la mirada. Donde sea que estés, yo te guardo un café que nos haga recordar que como agua de mar somos la ola que suena al chocar. Llámalo casualidad.
quedarnos sin aliento, perdiendo noción de todo, de cómo pasaba el tiempo. Sírvame otra ronda más, ya no importa el que dirán. Nadie apaga nuestro foco, hoy al fin estamos todos jóvenes como la noche que nos vengan a parar. Nadie apaga nuestro foco, ya mañana empieza todo. Pasades ben.